Boas tardes. Día tráxico nas estradas galegas. Dúas persoas faleceron este sábado en senllos accidentes nas localidades pontevedresas de Salvaterra do Miño e Moaña. Este último rexistrouse a primeira hora da mañá na autoestrada AP9. No sinistro faleceu unha persoa e outras tres resultaron feridas. De madrugada, o que perdeu a vida foi un motorista de 30 anos. Bateu contra un coche, o condutor deu positivo en alcohol. Dende a Dirección Xeral de Tráfico recomendan extremar as precaucións ante os numerosos desplazamentos polas condicións meteorolóxicas adversas. E quedan horas para que os extremeños elixan goberno. Hoxe, xornada de reflexión onde case todos os candidatos pasan o día descansando coa familia e amigos. Preto de 891.000 persoas poderán votar este domingo. Elixirán 2 anos e medio despois da última cita coas urnas os seus 65 representantes no Parlamento Rexional. A candidata do Partido Popular, María Guardiola, figura nas enquisas claramente destacadas sobre os seus competidores, pero ningunha lle outorga a maioría absoluta. Comeza a conta atrás para unha das ceas máis agardadas do ano, a de Noiteboa. E os mercados estaban así esta mañá. Que máis e que menos xa andan á procura do que vai servir. Iso sí, subiu todo. Hai que mirar, e moito antes de escoller. La gente empezó a congelar producto a partir ya de finales de septiembre. O cordeiro xa nada, eso xa é precio de ouro. E un dos mariscos máis demandados nestas datas é o percebe. O aviso laranxa por ondas de ata 5 metros non detén os percebeiros que, unha vez máis, enfróntanse ao mar para apañar este codiciado marisco. Peso perigo, esta é unha campaña crucial para moitas familias. É mellor traballar cando o percebe vale, sin importar as mareas, nin importar a altura de ola, ni nada. Cerca de 300 ao pequeno que normalmente vai a 20, valera a 60 e así. Arteixo celebra hoxe a súa tradicional festa do galo, pero cun formato diferente. Este ano non hai animais vivos por mor da gripe aviaria e, aínda que é unha cita moi vistosa pola plumaxe dos animais, pódense desfrutar igual de todos os produtos e de cestas que levan premio. Nuns minutos, máis detalles. Eu estou vendendo bastante ben. Esperaba que vendera un poquinho máis, non? Pero bueno. Estes galos xa dan envidia velos e collemos un. Mañá, Extremadura vota. Hoxe, xornada de reflexión despois dunha campaña marcada pola crispación. Preto de 891.000 persoas poderán votar este domingo. Marcos. Que tal, Antía? Como dis, xornada de reflexión en Extremadura, día que non parece trascendental en principio, pero que deixa imaxes cotiás dos candidatos. A presidenta e candidata do Partido Popular, María Guardiola, pasa a xornada en Cáceres tras visitar a primeira hora da mañá o santuario da Virxe da Montaña, do que é moi devota, e o socialista Gallardo no campo e en familia. Atrás quedan unha campaña intensa que desemboca na elección de mañá, como vimos contando. Os populares buscan a maioría absoluta e esquivar a Vox, e os socialistas queren formar unha maioría de esquerdas, aínda que o rupturismo foi moi duro coa imputación do aspirante Gallardo. A campaña estivo salpicada pola visita dos líderes estatais e o resultado pode ser un barómetro para resolver a tensión política no conxunto de España. A esta hora, como ven, os extremeños reflexionan e mañá votan. Extremadura prepárase para votar nos comicios nos que 891.000 persoas están chamadas ás urnas. Ademais da clave autonómica, un dos debates centrase en se estas eleccións se poden interpretar como un termómetro da política estatal. A candidata do Partido Popular, María Guardiola, figura nas enquisas claramente destacada sobre os seus competidores, pero sen maioría absoluta. Hoxe viva a xornada en familia, como o resto dos candidatos, tras unha campaña focada en ampliar a súa base electoral na mocidade entre os descontentos do socialismo. A incógnita radica en se poderá gobernar en solitario ou se seguirá a depender de Vox, que fixo unha campaña máis centrada en Santiago Abascal ca no candidato nas urnas Óscar Fernández. O PSOE extremeño está en horas baixas e todo indica, a teor das enquisas, que o seu candidato, Miguel Ángel Gallardo, recollerá os peores resultados históricos do socialismo nesta comunidade.
Por certo, Gallardo está nesta xornada de reflexión na súa localidade natal, Villanueva de la Serena, onde onte pechou a campaña con Pedro Sánchez. Mais a esquerda, Unidas por Extremadura, na que converxen Podemos e Izquierda Unida, non só resiste, senón que todo apunta que podería incrementar a representación deste espazo político. Extremadura elixe mañá 65 parlamentarios e a cifra máxica da maioría absoluta sitúase en 33 escanos. Ese número marcará o rumbo dos pactos postelectorais co PP como protagonista. O Partido Popular de Galicia estrea hoxe nas redes sociais a súa tradicional felicitación de Nadal con Alfonso Rueda como cociñeiro. No vídeo aparecen familiares e compañeiros do partido do presidente como Feijóo e Rajoy. Alfonso Rueda pon este ano mandil na felicitación de Nadal para facer a cea de Noiteboa. Como pinches de cociña, os presidentes provinciais e Rajoy, Feijóo ou Tellado dándolle azos. Mellor a cociña de Rueda que a cociña do CIS. Necesitas un buen pinche de cocina. Repite en cameo as súas fillas e estréase a nai do presidente que poñen en dúbida as súas dotes aos fogóns. Mira, papá cociñando. ¿Papá qué? Cociñando. Casi como da miña nai. Que máis quisieras, Alfonso? No vídeo, Rueda fai tamén alusións á actualidade política cando recibe os convidados. Y traigo unas chistorras. No, eso é no primeiro esquerda. El uno. ¿Puedo entrar con el perro? El perro. Ah, sí, ese perro, sí. E remata propoñendo un brinde. Pode que non sexa o mellor cociñeiro do mundo, pero o que si é verdade é que trato noso con respeto, con cariño, intentando facer as cousas ben, por todos os galegos e galegas. Os Estados Unidos ameazan con pechar os seus portos aos barcos españois pola negativa de España de permitir a escala de barcos coa súa bandeira que leven armas para Israel. A Comisión Federal Marítima estuda medidas que van dende limitar a carga ata multas de máis de $2 millóns para as embarcacións con bandeira española. Aínda non se tomou en firme ningunha decisión á espera de avaliar todas as consideracións. Washington sinala que o goberno español impediu o acceso de varios buques ao porto de Alxeciras en 2024 e a día de hoxe mantén esa política restrictiva. Baixo o pabillón español navegan 91 buques, fundamentalmente en cabotaxe nacional. Os documentos sobre o falecido pederasta Jeffrey Epstein publicados polo goberno norteamericano son parciais e censurados, segundo os senadores demócratas. Os arquivos de Epstein, difundidos 3 xigas dun total de 300, non mostran fotos de Donald Trump, pero sí do expresidente demócrata Bill Clinton. A primeira tanda dos miles de documentos, fotos e vídeos relacionados co pederasta Jeffrey Epstein foron difundidos polo Departamento de Xustiza do goberno norteamericano ao límite do prazo legal. Son 3 gigabytes de información dun total de 300. Os documentos publicados, sen grandes revelacións respecto aos xa coñecidos, conteñen varias fotos do expresidente demócrata Bill Clinton con mulleres novas ou con Michael Jackson, mentres que non aparecen máis fotos do actual mandatario estadounidense Donald Trump, vello amigo de Epstein. As víctimas do pederasta falecido aproban a publicación dos documentos, pero critican a falta de datos e informacións clave sobre as persoas implicadas. Os senadores do Partido Demócrata denuncian que os arquivos publicados son unha pequena parte total e que o difundido está moi censurado. Moitos supervivintes e os seus abogados coñecen a outros homes ricos e poderosos que estiveron na illa das violacións de Epstein e queren que se publiquen eses nomes. Eles coñecen a outros homes que traficaron con mulleres ou abusaron delas. E se eses nomes non se publican, demostran que a publicación é incompleta. Os senadores demócratas estudian unha demanda contra o fiscal xeral norteamericana por non respectar a lei de desclasificación dos arquivos. O fiscal xeral adxunto estadounidense di que os documentos restantes serán publicados nas próximas semanas. Co cambio de ano, as peaxes da AP9 volverán subir. Estímase que algo máis dun 4%. O BNG exixelle ao goberno que evite esta suba, ven negociando coa concesionaria ou ven asumindo os incrementos previstos con cargo aos presupostos xerais do Estado. O deputado nacionalista no Congreso, Néstor Rego, encabezou este sábado unha protesta na peaxe de Vilaboa. Os nacionalistas pediron así que a autopista se transfira a Galicia. E sobre a nulidade legal das prórrogas da concesión da AP9 volveron pronunciarse dende a Asociación de Transportistas AP-Tancor. Van presentar unha solicitude ao Tribunal Supremo para que impugne a resolución do Consello de Ministros sobre as prórrogas.
A Asociación Galega que representa a PMS e autónomos do transporte, a Petancor, dá un paso máis para reclamar a gratuidade da AP9. Desta volta presenta un recurso ante o Tribunal Supremo para recorrer a decisión do Consello de Ministros de non revisar as prórrogas da concesión da autoestrada. Entendemos que estamos ante unha cuestión de fondo, con importantes consecuencias económicas para os transportistas galegos, que merece un pronunciamento xudicial, un pronunciamento claro. Por ese motivo queremos anunciar que a Petancor vai avanzar pola vía contenciosa administrativa, interpoñendo un recurso ante o Tribunal Supremo. O recurso está fundamentado nun informe xurídico que lembra a resolución da Xustiza Europea sobre a nulidade das prórrogas á concesión aprobadas en 1994 e 2000. Desmonta tamén as razóns esgrimidas polo Consello de Ministros. A lei o que di é que a lei de procedimento administrativo, Vicente, o que di é que no caso de que se considere que por prescripción de accións, cousa que aquí non se dá, porque a nulidade de pleno dereito, por definición, é unha acción imprescriptible. Por tanto, eso non se dá. Pero cando, polo transcurso do tempo, vulneramos dereitos de particulares, vamos contra o principio de equidade, ou vamos contra o principio de boa fe, ou contra a lei, entón sí que se podería. A directiva da Petancor manifestou tamén satisfacción pola decisión do Supremo sobre a devolución das peaxes durante as obras da Ponte de Rande a instancia dunha demanda colectiva de consumidores. Agarda que o Tribunal se posicione a favor do seu recurso sobre estas peaxes, o que conlevaría a devolución de case 1 millón de euros ás empresas asociadas. Precisamente nas estradas galegas, 2 accidentes de tráfico deixan 2 vítimas mortais. Un motorista perdeu a vida en Salvaterra do Miño e outra persoa faleceu en Moaña nunha xornada marcada polo aumento dos desplazamentos. Alejandro Álvarez. Si, o primeiro deles acontecía neste punto kilométrico número 10 que podedes ver tras de min, nesta PO 510, ao seu paso por Salvaterra do Miño. Era a 1:15 da madrugada cando ese motorista batía contra un vehículo que saíra da vía. Posteriormente, a Garda Civil localizaba o dono do turismo, facíalle a proba de alcolemia e daba positivo. Desafortunadamente, os servizos de emerxencia que se achegaron ata aquí únicamente poideron certificar a morte deste motorista de 30 anos veciño de Vigo, pero como ti ben indicabas, a Antía non foi o único accidente mortal nas últimas horas. Na AP9, no punto kilométrico 148, colidían unha furgoneta e tamén un turismo, deixando un tráxico balance, tamén unha persoa falecida e 3 feridos que tiñan que ser trasladados ao hospital. De feito, os bombeiros tiveron que escarcerar a 2 das persoas que ian no coche. O sábado comezou con 2 falecidos nas estradas galegas. O accidente de Moaña produciuse pouco antes das 8 da mañá no quilómetro 148 da AP9, en dirección Pontevedra, moi preto da Ponte de Rande. Un home morreu e outras 3 persoas resultaron feridas na colisión entre un turismo e unha furgoneta, que debido á violencia do impacto emborcou, aínda que o seu condutor saiu ileso. O estado no que quedou o turismo fixo que os bombeiros tiveran que escarcerar un dos seus ocupantes. O falecido é unha das persoas que viaxaban neste vehículo. Horas antes, arredor da 1:15 da madrugada, producíase outro accidente mortal en Salvaterra do Miño, na estrada PO 510. A vítima é un motorista de 30 anos veciño de Vigo, que faleceu tras bater contra un coche que saíra fora da vía. Cando chegaron os efectivos de emerxencia, só puideron confirmar o falecemento. Tras o accidente, a Garda Civil localizou o conductor do vehículo nun bar. Fixéronlle a proba de alcolemia e deu positivo. E outro motorista de 65 anos faleceu esta noite nun accidente de tráfico en Madrid. Saiu despedido da motocicleta que conducía tras unha colisión contra un turismo nun túnel do barrio de Salamanca. O motorista sufriu múltiples traumatismos na caída. Os efectivos do SAMU realizáronlle manobras de reanimación cardiopulmonar, pero non puideron salvarlle a vida. A Policía Municipal de Madrid cortou o tráfico do túnel e investiga as causas do accidente. A Garda Civil de Tráfico intensifica esta fin de semana a vixilancia nas estradas. Están previstos máis controis de alcohol e drogas aos condutores. A DXT prevé durante estas festas 22,4 millóns de desplazamentos en toda España. Deles, case 2 millóns en Galicia. En plena operación saída, e na véspera da entrada oficial do inverno, agádase neve dende os 800 metros en zonas de Lugo e Ourense e en puntos de Castela e León. Tamén haberá chubascos xeralizados.
Día de moito movemento tamén nas estacións de tren. Milleiros de persoas escollen este medio de transporte para regresar aos seus fogares. Renfe reforzou o número de prazas para estas datas. Na estación de tren da Coruña está Xoel Rodríguez. Boas tardes. Sí, segundo Adif, Antía prevese que a rede ferroviaria española vaya a operar uns 22.000 servizos de tren durante estas vindeiras datas e 1.000 deses trens van sair xa das estacións durante este sábado. Polo momento, nesta estación da cidade herculina, como poden ver, situación de normalidade, malia puntos de maior afluencia durante algúns momentos da mañá, por exemplo, coa chegada do AVE procedente de Madrid. Foron centos os pasaxeiros que chegaron dende a capital do Estado durante esta xornada a Galicia para pasar estes días de Nadal na nosa comunidade. E moito movimento tamén o que se agarda nos servizos de media distancia que conectan as distintas estacións da nosa comunidade. Por exemplo, a de Santiago ten previsto operar uns 250 trens durante as xornadas festivas e no caso da de Ourense poderían chegar ata os 400. Polo momento, como dicimos, cando menos no caso desta estación da Coruña, situación de normalidade. Venimos mis tíos y mis primos, que son 4, y nosotros 4 y nuestra abuela. ¿Cuánto tiempo se ha llevado más o menos llegar desde Madrid hasta aquí? Pues creo que hemos salido como a las 8 de la mañana, así que 4 horitas más o menos. Vou un pouco sobre a marcha, porque sempre ando mirando aproveitar as horas o máximo posible aquí e ir mirando collos normalmente no mesmo día co abono e xa está. O que pasa que a veces sí que non hai plazas ou o que sexa, porque claro, a xente é máis previsora que a mí. Ahora nestas fechas fai falta collelo con antelación. Con un poco de lío para salir de Madrid y luego el tren iba cargado, pero bien, sin problemas. A escasos días da Noiteboa, xo notaron de seguro, os alimentos navideños non paran de subir. Segundo a OCU, os prezos encarecéronse un 5% con respecto ao ano pasado. E onde máis se nota é no marisco fresco. Por exemplo, as cigalas que hai escasas semanas custaban uns 25 euros, agora non as atopamos por menos de 40. Isto é un 60% máis. Algo similar ocorre co langostino cocido, que subiu un 37%. Iso sí, a carne non anda tan mal de prezo, só o cordeiro encareceuse un pouco máis dun euro por quilo. A sorpresa ven con outros clásicos navideños. A uva branca disparouse un 38% e ollo con roscóns, que encarecéronse un 7%. Xa ven, alimentos típicos destas datas que convértense en case un luxo pros nosos petos. Non é un día de excesiva actividade nas prazas de abastos. La gente empezó a congelar producto a partir ya de finales de septiembre. Empezamos la campaña de Navidad antes de lo normal. Y bueno, se vendió muchísimo. Ahora se paró, esta semanita se paró un poquito. Hai ambiente, pero boa parte da clientela, máis que mercar, está tomando nota. Botar un vistazo para saber o que se pode comprar o día 24, que me temo que este ano vai estar todo moi complicado de prezos. Pero bueno, a Navidad hai que celebrar en familia, hai que sempre se pode gastar un pouquiño máis. En xeral todo vai caro, pero os prezos aínda han subir máis. Asustan. Nas carnicerías a tenreira está especialmente cara. Os solomillos están casi a 40, carnes pasar poden estar alrededor entre 18 e 19, depende de que carne sea. E o cordeiro xa supera os 30 euros. O cordeiro xa nada, eso xa é precio de ouro. Seguimos indagando nas peixerías. Nos mariscos, os camaróns e as nécoras mantéñense estables e podemos mercar cigalas a 75 euros o quilo. O prezo da meixa e da centola xa subiu de forma considerable. Pois a centola está xa nos 55 euros, o camarón anda nos 110, 120, e bueno, os precios van elevándose cada día máis. Aínda que ningún marisco subiu tanto como ao percebe. Cando hai moito mar, hai pouca marea, xa de normal, sin ser Navidade, xa é caro, pois imagínate nestas fechas. O do roncudo vendeuse aquí a 270 euros o quilo. O luns e, sobre todo, o martes e o mércores serán os días fortes nas prazas de abastos. O aviso laranxa no mar non impediu esta mañá que os percebeiros se botasen as rochas para gañar o xornal na semana en que mellor se paga o marisco. En Muxía, hoxe, todos chegaron aos topes despois de varios días sen poder facelo por mor do temporal. Con ondas de máis de 4 metros e mar de vento a carón do santuario da Virxe da Barca, os percebeiros comezaban a traballar ao abrir o día. Desde a baixamar, que hoxe era as 10:25, só teñen unha hora máis para apañar os 7 kilos, o tope, unha vez escollido. A mañá foi algo complicada,
que xa vedes que hai moito mar, pero, bueno, ao final o día xa fouse igual. A calidade, aquí dá moi bo percebe, rojo, de boa calidad. Esta semana é a de mellor pago do ano para os percebeiros, por iso durante estes días aproveitan cada minuto, porque os temporais non lles deixan moita tregua. Bueno, estas navidades hai tempo que non recordo unhas navidades así, moitos anos que non hai unhas navidades así, porque ven borrasca tras borrasca, mal tempo seguido. A ver si se pode safar a campaña de Navidad. Esta semana houve de todo, de cerca de 300 ao pequeno que normalmente vai a 20, valer a 60 e así. É o que che aguanta, senón non ibes. Este percebe se non chegas a estas fechas, con este mar non vas, que non che cubre. Os compradores queixanse do prezo, pero velos traballar dá a idea do duro que é. E hai que ter ollo no mar e ollo tamén nos percebes. Pero, bueno, arriscamos bastante. Xa vedes, a xente queixase do precio, pero hai que ir aí collelos, Todo o que apañan nesta época vai para a lonxa, e na mesa de Nadal da maioría dos percebeiros o menú é tradicional e o percebe cómese outros días do ano. E conta atrás pro sorteo da lotería máis importante do ano, o do Nadal, no que moitos depositan as súas ilusións. Por iso, a 48 horas do comezo do sorteo son moitos os que se achegan ás distintas administracións para facerse cun décimo ou varios. En Galicia houbo nas últimas horas ringleiras de persoas que querían facerse con algún boleto co que mesmo soñaron e gañar así un premio que lles pode cambiar a vida. Lembren que o luns, a partir das 8:30 da mañá, a Televisión de Galicia ofreceralles un programa especial para que non perdan detalle do sorteo. Intensifícase esta fin de semana en Galicia a campaña de vacinación contra a gripe co convocatoria de case 74.000 persoas maiores de 60 anos para recibila. Poden acudir aos hospitais públicos onde os atenden nestas dúas xornadas extraordinarias de vacinación en horario continuo de mañá e tarde. As persoas incluídas nesta franxa de idade reciben unha mensaxe de texto de sanidade na que se lles indica o centro sanitario asignado e a franxa horaria para vacinarse. Polo momento, máis do 66% da poboación de 60 ou máis anos está vacinada, porcentaxe que sobe do 72% no caso de 65 ou máis anos. Me recomendo o médico de cabeceira para logo, como é unha cepa bastante forte, para evitar logo a hospitalización. Por prevención, máis que nada. O pico da gripe xa adiantouse un mes e iso é importante estar todos cubertos para evitar todos os ingresos tanto domiciliarios como hospitalarios que está vendo da gripe en pequenos e maiores, sobre todo os maiores de 60, claro. Hai que vir a vacinar a todo o mundo e máis aínda aos maiores, que para o que veño eu tamén. Dende onte e ata o vindeiro 31 de xaneiro, os galegos maiores de 18 anos que o desexen poderán participar no estudo SINCIGAL. Trátase dun ensaio clínico coa vacina xa autorizada e comercializada do virus respiratorio sincitial, co que Sanidade avaliará a reducción dos ingresos hospitalarios. Lembra que se trata dun virus que na maioría dos casos provoca síntomas semellantes a un resfriado, pero que nas persoas de idade avanzada ou con patoloxías crónicas pode causar problemas pulmonares graves. É importante participar, poden protexerse frente a un virus que é importante, o virus respiratorio sincitial. Ofértase unha vacina que se está aprobada e que se está comprobada a súa seguridade e a súa utilidade. O que queremos ver é se na poboación galega, cando se utiliza esta vacina, podemos ter un impacto significativo en termos de previr hospitalizacións nas persoas adultas. Varias dúcias de voluntarios xuntáronse esta mañá no Monte de Sober para intentar botarlle unha man ao bosque autóctono na súa dificilísima recuperación tras os incendios que arrasaron Galicia este verán. Plantaron pradairos, carballos, sobreiras ou loureiros. Lembremos que neste concello da provincia de Lugo arderon 1.800 hectáreas. Semella que pouco poden facer unhas dúcias de persoas para intentar minguar a inmensidade do desastre, pero a vontade é a que todo pode. E poder recuperar o bosque que lle propio a este Monte de Sober é o que quere este grupo de voluntarios. Para plantar novos bosques. Non coñecemos o sitio que eu repartín por aquí e a verdade que é unha pena. E, bueno, se se pode axudar, pois, canto máis mellor. Pero somos ingleses, somos vecinos e queremos venir aquí para recuperar el bosque e mejorar a cosa, sí. Están capitaneados por unha enxeñeira.
Entonces, bueno, como é un tipo de bosque que vai ter unha regeneración moi difícil porque se queimaron todas as sementes, bueno, pois axudarlle un pouco, non? Entón vamos a facelo de dúas maneiras. En zonas onde se pode pisar vamos a plantar frondosa autóctona, así con sobreeira, érbedo, carballo, pradairo, loureiro, e nas zonas onde non podemos pisar porque hai unha pendente moi forte, pois a intención é sementar cereal para que suxeite a terra. Marena asegúranos que estas accións son efectivas. La repoblación ciudadana que hacemos en esta zona, que cuenta con el apoyo de asociaciones como la Asociación de Vecinos de La Barca o la Asociación Cultural O Colado do Vento, y va a depender, bueno, pues de cómo se nos dé, de las posibilidades que haya. Vamos a intentar repoblar hoy entre 2 y 3 hectáreas. 2, 3 hectáreas son o primeiro paso para reforestar as 1.800 que arderon neste concello. E a Xunta convocará en xaneiro as axudas a particulares para mellorar o exterior das súas vivendas e outros bens. Increméntase a dotación en 2026, duplicando o orzamento ata os 2 millóns de euros e co que se prevé chegar a máis de 700 cidadáns. As axudas están dirixidas a propietarios particulares para mellorar a imaxe exterior das súas vivendas, así como a retirada de elementos adxacentes aos inmobles que prexudiquen a súa imaxe ou poidan causar algún tipo de impacto visual. O prazo de solicitude abrirase o 16 de xaneiro e os interesados poderán optar a chegas de ata 3.000 euros para intervir sobre fachadas, cubertas e muros. A conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático visitou hoxe unha desas vivendas reformadas en Arzúa. Imos dar un impulso e pasamos de 1 millón a 2 millóns de euros porque son moitas as solicitudes, máis de 1.000 persoas quedaron fora o pasado ano. O día 16 de xaneiro ás 12 do mediodía poden empezar a solicitar as axudas. Persoas maiores que viven soas e precisan compañía e persoas que buscan unha vivenda. Xuntar a ambas e facer que as dúas necesidades queden cubertas é o propósito da ONG Boa Vida de Pontevedra. A través dun programa financiado polo Concello, a Xunta e o Estado, resolveron xa 5 casos. Hoxe visitamos un deses fogares compartidos. Eulogio, de 85 anos, levaba máis dunha década vivindo só. Por problemas de saúde, precisa unha compañía que lle axude no día a día. La soledad en casa. Si me pasa cualquier cosa, puesto que soy diabético y tal, pues me he caído 2 veces en el baño. Entonces, he tenido problemas de que me obligan a tener una compañía para que me echen una mano en un momento determinado. Daquela entrou en contacto coa ONG Boa Vida e decidiu participar no programa de fogares compartidos. Deu acollida nun principio a 2 persoas en fogar, aínda que agora só convive con unha. Convivimos juntos, me echas una mano en compañía, cada uno en su sitio, y vivimos la vida. 2 necesidades que quedan así satisfeitas e que resolven 2 problemas. Ti gañas unha compañía se estás pois tamén enfermo ou precisas non estar só, e por outra parte estás ofrecendo parte do teu para acoller a unha persoa que precisa vivenda. A ONG ten dúcias de peticións. Por agora só logrou 5 fogares, 2 deles en réxime de alugueiro ético. Buscan sobre todo na zona rural e periurbana, pero non é doado. Estáse buscando persoas maiores que teñan esa necesidade e que dar o paso con unha asociación pois é máis doado. O programa está cofinanciado polas 3 administracións e supón unha alternativa creativa mentres non arranxen o grave problema da falta de vivenda asequible. Penso, non? Fuxir do estrés, alonxarse das tecnoloxías, estar en contacto coa natureza ou sanar feridas. Son algúns dos motivos polos que cada vez máis adeptos se unen á moda dos retiros espirituais nos mosteiros. Estos manteñen así unha tradición centenaria de acollida, adaptándose ás necesidades actuais sen perder a súa esencia. María Blanco. Visitantes de distintas idades e procedencias escollen estas hospederías monásticas buscando un ambiente propicio para a reflexión persoal. Os retiros poden durar entre 2 días e 1 semana e inclúen actividades como momentos de silencio, meditación ou acompañamento persoal.
Os mosteiros convertéronse en espazos de acollida para persoas que desexan afastarse do estrés diario e vivir unha experiencia de introspección. A través dos retiros espirituais, estes lugares ofrecen silencio, oración e unha convivencia sinxela. Compartir con los monjes un poco pues la vida monástica, estando en el monasterio, aparte de los rezos, pues nosotros les ofrecemos las comidas, evidentemente, y el resto del tiempo pues disponen de él como quieren, para pasear por el monasterio, estar en la habitación, ¿no?, los alrededores. A regra de San Bieito do século VI establece que os mosteiros deben ter unha hospedería, e así é nos mosteiros galegos da Armenteira, Sobrado, Samos, Ferreira de Pantón e este no que nos atopamos, o do Seira, no que viven 9 monxes. Es verdad que es un monasterio enorme y entonces eso hace que la gente tenga mucho espacio para moverse, mucha capacidad de estar en silencio, de estar en soledad, ¿no? Y eso es lo que atrae del monasterio. No Mosteiro do Seira abren a hospedería en febreiro. Dispoñen de 14 habitacións, algunhas dobres, e o visitante debe hospedarse polo menos 2 noites e compartir os rezos cos monxes. Ellos tienen su habitación individual, ellos pueden estar en su habitación, pueden pasar por los 3 claustros del monasterio, por los alrededores, ¿no? Sí es verdad que también un poco siguiendo un poco el horario, ¿no? Es decir, las comidas son a una hora concreta, la portería del monasterio cierra a una hora concreta, ¿no? Se trata un poco de seguir ese equilibrio que supone vivir en un monasterio, ¿no? Un lugar onde parar, deixar a mochila do día a día e buscar o luxo da paz. Nova York xa non é destino predilecto para as vacacións de Nadal dos españois. Unha consecuencia, ademais dos altos prezos, das políticas de Donald Trump. Argemino Barro. O máxico Nadal de Nova York, o árbore do Rockefeller Center, as pistas de patinaxe e a iluminación da Quinta Avenida. Perdeu lustre en 2025. As viaxes internacionais a Estados Unidos caeron 7 meses consecutivos. Desde España, un 9%. Agora, axencias de viaxes citadas polo medio El Periódico declaran que Nova York perdeu puxanza e que os españois inclínanse por pasar a noite boa e o ano vello en Alemanha, Bélxica, Islandia ou Laponia, onde poden ver a aurora boreal. A razón principal é a atitude máis hostil da administración Trump cara á Unión Europea e as súas crecentes restricións de viaxe. A Feira do Galo de Arteixo está sendo todo un éxito, a pesar de que non conta con animais vivos como adoita ser tradicional por causa das restriccións da gripe aviar. Nesta feira, referencia na comarca de Bergantiños, hoxe só se poden ver exemplares xa sacrificados de gran calidade con galos de ata 7 kilos. Unha das razóns de que xa dende ben cedo haxa gran afluencia de xente. Hai escasos minutos, por certo, fixeron un gran sorteo de cestas valoradas en 300 euros. Os donativos dos boletos están destinados íntegramente a Cáritas. Pois creo que estamos alrededor dos 80 ejemplares, máis ou menos. Estamos aí 80, 85, estamos aí, non contamos máis ben, pero bueno, sí, sobre 80. Entre os 100 galos estamos máis ou menos. Ai, moi ben. Moi ben, o que pasa é que hoxe hai tantos mortos que non imos vender. Eu estou vendendo bastante ben. Esperaba que vendera un poquinho máis, non? Pero bueno. Pero pinta ben, non? Pinta ben, ben. E tempo xa para coñecer o que teñen preparado para hoxe os compañeiros do Hora Galega. Hola, María. Hola, Antía, moi boas. Pois hoxe en Hora Galega, por suposto, falaremos do Nadal, pero tamén moito ollo da cara B do Nadal, deses encontros familiares que non son a veces tan agardados como nos cremos. De feito, 7 de cada 10 persoas aseguran sentir estrés e ansiedade xa só de pensar nesa volta a casa, dende familiares cos que tivemos conflictos, preguntas indiscretas que poden facer que todo salte polos aires. Bueno, veña, que non se preocupen, que hoxe en Hora Galega traemos unha psicóloga que nos dará as solucións para pasar estas festas en paz e que non nos custe a saúde. Así que agárdovos aquí a partir das 4 da tarde en Hora Galega. E xa se pode visitar o impresionante Belén que cada ano se esculpe coa area da Praia de las Canteras en Gran Canaria. Son un total de 10 esculturas con ata 5 metros de altura que recrean diferentes escenas de natividade xunto con paisaxes, arquitectura e outros elementos tradicionais canarios. Este ano celebran o 20º aniversario do Belén, unha referencia internacional da arte efémera que atrae milleiros de visitantes a un escenario único fronte ao Atlántico.